Hola. Teño un costume que é unha vez ao ano facer un speedrun do Sonic 2. Tentar pasar o xogo do principio ao final o máis rápido que poda. Levo xa, pois, 4 anos ou así facendo. Só que me decatei de que se cadra a vida xa é suficientemente rápida como é. E que non pasa nada por pasar os xogos ao noso ritmo. Entón, vou facer hoxe un gameplay do Sonic co obxectivo non de pasalo o máis rápido posible, senón de pasalo sen máis, de pasalo ben, de desfrutar, de rememorar, de pensar conseguir unha conquista do xogo. Simplemente pasar o xogo, non? Con calma. Porque eu non sei a vos, pero a min o ano pasoume rapidísimo. Entón, se me queredes acompañar, durante a próxima hora, máis ou menos, vou estar xogando este xogo. Estou xogando a versión, a mellor versión que ten o xogo, non? Que é o Sonic 2 Absolute, que é unha decompilación do xogo para móvil que fixeron, ou sexa, que me explique. Decompilaron o xogo para móvil, non? A versión para móvil, que é un remake que fixo Christian Whitehead do xogo original no Retro Engine. E decompilaron ese xogo e portaron nativamente para diferentes plataformas, entre elas o computador. E estou xogando esa versión de computador, que se chama Sonic 2 Absolute, que alén do que o xogo base, tamén mete moitas máis melloras, non? Moitos máis modos de xogo, opcións e cosas así. E a meu ver esta é a forma definitiva de xogar o xogo. Estou xogando coa pantalla panorámica, iso sí, en 16 novenos, mas estou xogando o máis baunilla, o máis vanilla posible. Estou xogando sen drop dash, podes ver, non hai drop dash. Sí, podeme coller. É a única diferenza que hai. Podo par con Tails. Non quería facer iso. Mais polo demais é como xogar o Sonic 2 original. No Sonic 2 original Tails non podía voar. Iso meteron máis tarde, mas tampouco vou usalo. E máis unha vez, isto tratase de desfrutar, pasalo ben. Entón aquí non hai correcto ou incorrecto. Hai xogar, pasalo ben, desfrutar. A verdade é que pensei en facer isto, facelo ao vivo, non? Nun stream, como fai o Iago no Recuncho Gamer. De facto teño ata acceso ao Recuncho Gamer, ou streamar. Podría facelo sen o seu consentimento todo. Obviamente nunca faría iso. Sería unha persoa confianza. En fin, o que quero dicir é que, a pesar de que podería, así, estar facendo vivo, non sei, nunca fixen un stream dun xogo eu só ao vivo. Vou coller unha viriña que hai aquí, e está. Apañamos a viriña. Entón non sabería como reaxir, sí que sabría como reaxir.
teño feito directos con máis xente moitas veces, non penso que fose tan diferente. Quen sabe? Algún día tentarei facelo, mas non hoxe. Hoxe estou aquí, tranquiliño, tomando un roibos baunilla, concretamente, para facer xogo co estilo en que estamos xogando o xogo, que é un estilo vanilla. Porque hoxe o que se trata é de facelo con tranquilidade, con calma, con cariño. E aquí hai un atallo que nunca sei coller. Hai unha maneira de evitar esta sección, que é unha das peores seccións do xogo. Que é a mítica onde afoga todo o mundo. Eu de pequeno pasaba fatal nesta parte. Ese que é unha maneira, na parte anterior, de saltar esta parte. Todos os xeitos tampouco fai falta. Ao longo dos anos adquirín a habilidade suficiente como para pasar esa parte. Esta é a trampiña. Esas plataformas sempre desaparecen e caes para baixo outra vez. Ben, entón xa estamos no final e vou tentar, moi ben, vou tentar facer o que acabo de facer, que é pasar esa sección rápida. E agora vou matalo dun toque. 3, 4, 5, 6, 7, 8. E desbloqueei outra conquista do xogo. Porque esta versión, como dixen, a do Sonic 2 Absolute, que ten máis cousas, entre elas, conquistas. A caneca é a TARDIS de Dr. Who. Non ten máis. Non teño ninguna caneca de Sonic. Se alguén me quere regalar unha, estou aberto a todo tipo de presentes, agasallos, galanos, prendas e demais sinónimos que ten esa palabra na nosa lingua. Dádivas. Dádivas sempre foi unha palabra que me gustou, porque soa como unha cousa divina, non como unha dádiva de Deus. Ainda que para iso Deus teria que existir, que non é o caso. Estou conseguindo ir pola parte máis alta da fase, que non é fácil. Os xogos de Sonic todos, sempre o digo cando fago gameplay, entón, se me viste xogar algunha vez un xogo de Sonic, xa me escutarías dicilo. Os xogos de Sonic teñen, os xogos clásicos polo menos, non? Teñen o deseño dos niveis, teñen diferentes rotas, non? Podes ir pola parte máis alta ou máis baixa do escenario. E a parte máis alta normalmente é a máis desafiante, a que ten máis perigos, máis dificultades, mas tamén é a máis rápida, a máis satisfactoria. Entón o obxectivo nos xogos de Sonic, a parte que ten tamén máis recompensas. Entón o obxectivo nos xogos de Sonic é ir sempre o máis alto que podas. A recompensa que tería neste caso se consigo ir pola parte máis alta é evitar a sección da auga. Esta fase é Aquatic Run. Xa o propio me indica que é unha fase de auga. E nesta casa odiamos as fases de auga, porque na auga afogas. E afogar non mola, porque se afogas, morres, perdes unha vida. E soa unha música super perturbadora. Unha música que é a banda sonora dos peores pesadelos de Freddy Krueger. Unha cousa tremenda. Merda. Ai, fixeno mal. Claro, é que os truquiños que tiña cando era pequeno
non valen aquí. Porque o xogo original está en 16... en 4 terzos. Entón, estas plataformas están máis xuntas na versión original, aquí están máis separadas. Entón, certos truquiños que facía de pequeno non valen. E a pesar de que xoguei moitísimas veces estas versións en formato panorámico, non me fago. Ao final sou un animal de costume, non? Cando era pequeno, esta era a miña fase favorita. Agora, non diría que é a miña favorita. Mas lembro que chegar aquí era unha satisfacción tremenda. E pasaba horas nesta fase, literalmente, ata que acababa o tempo, ata que daba o time's up. Porque esta fase ten unha cousa, que son as máquinas de slot, non? As máquinas come cartos, que diría rack, máquinas de jackpot. E iso son apostas puras e duras. Entón podes gañar anéis ou perdelos. Non é esta algo que me refiro. Esta só dá pontos. E os pontos só serven para gañar continúes e pouco máis. É un vestixo da época dos arcades. Viría sendo os pontos, a puntuación. Tu vedes aí que pon score. É o Sonic o que o apéndice o ser humano. Un vestixo de tempos pasados que pode ter a súa graza e a súa utilidade. Neste caso serve para gañar continuos. Mas que realmente podemos vivir sin él perfectamente. Para aqueles que non saibades, o Sonic 2 é o meu xogo favorito. Eu sempre fago a brincadeira de que é un discutível mellor xogo do mundo. E, olla, esta é a máquina que me refería antes, do jackpot. Vamos ver se consigo meterme a unha. Así vedes como é. Bar. Pois eu sempre digo que o Sonic 2 é o meu xogo favorito. Non é necesariamente o mellor. Eu penso que o mellor xogo de Sonic en 2D é o Sonic Mania. Seguramente hai xente que opina que é o Sonic 3, ou incluso hai xente que opina realmente que é o Sonic 2. Ai, non quería meterme na fase de bonus. Vou conseguir unha esmeraldiña. Esta fase, aquí neste xogo, que é a versión remake, está en 3D. Mas no original era unha flipada. O sea, imaginai sendo unha crianza, non? Que está feita os xogos en 2D e as consolas caseiras, neste caso a Mega Drive, de 16 bits, dan pro que dan. De repente ver este escenario así en 3 dimensións, que non é exactamente como estamos vendo agora, era un poquinho máis fuleiro. Pois para min era un milagre de tecnoloxía. Alucinaba con isto. Tiñame fascinado. E realmente, despois estiven vendo no YouTube vídeos de como se desenvolven os xogos e tal. Eu non sei desenvolver xogos, non teño moita idea do tema. Mas, vendo o vídeo, usaron unhas técnicas aí para facer esa fase de bonus, para sacar o máximo partido da máquina,
que é para alucinar, ten moito traballo iso. As fases bonus serven para conseguir esmeraldas, como vistes antes, que conseguir unha esmeralda. O xogo ten 7 esmeraldas. Se conseguir as 7 esmeraldas, que non vou facer nesta partida, ou conseguir as 7 esmeraldas, podes xogar como Super Sonic. Super Sonic é a Sonic o que o Super Saiyan a Son Goku, un super guerreiro do espazo, que chamaban ao principio na Urashi. É un Sonic amarelo que ten invencibilidade, vai moito máis rápido e amarelo. E esa é a recompensa que tes por conseguir as 7 esmeraldas. Non é fácil facelo no xogo normal, porque realmente non tes tantas oportunidades. Para conseguir entrar nas fases de bonus tes que nos checkpoints chegar a un checkpoint con 50 anéis, e se chegas ao checkpoint con 50 anéis podes entrar na fase de bonus e facer unha tentativa da fase de bonus. Entón realmente non é tan fácil, porque se a cagabas e non che saía ben, despois tiñas que repetir, tiñas que... O sea, non podías repetirse máis. Tiñas que buscar outro poste, outro checkpoint, para ir outra vez á fase de bonus e conseguirlo de novo. Entón, tiña súa dificultade. Esta fase que estamos vendo agora, vedes que ten como dinosauriños e cosas así. Ten como unha estética moi prehistórica. É porque é como volcáns e así. É porque na orixe este xogo ia ter como unha cousa de liñas temporais e así. E esta ia ser como a versión prehistórica da primeira fase do xogo, de Emerald Hill. Despois descartaron completamente esa idea. Por falta de tempo. Porque tiveron un ano para sacalo. Este ano saiu no ano... Este xogo saiu no ano 92, un ano despois do Sonic 1. Entón os desenvolvedores tiveron, e digo os bendito porque mi madriña, daquela poucas mulleres había no sector, pouco lle deixaban. Bueno, falamos do machismo no medio dos videoxogos outro día. O que quero dicir é que os desenvolvedores do xogo tiveron moi pouquiño tempo para desenvolver. Entón tiveron que recortar moitas das ideas que tiñan, incluída unha fase que é... Bueno, varias fases, realmente. Wooden Zone, Hidden Palace... Hidden Palace estaba prácticamente completa e ainda se podía acceder a Hidden Palace a unha versión beta da fase na versión final do xogo, facendo truquiños, facendo cheats ahoy. E entón, así como moi mítica, nesta versión, neste remake que fixo despois Christian Whitehead no Retro Engine, non o fixo só Christian Whitehead, vaya. Estivo tamén Stealth, máis xente metida no desenvolvemento do xogo. Iso foi o Christian Whitehead quen desenvolveu el só o engine en que se basea o xogo. Perdí o fío completamente do que estaba a dicir. Lembremos, vamos a tentar ir por a parte máis alta sempre. Non sei que estaba dicindo. Estaba falando do Retro Engine porque esta versión xa está, Hidden Palace. Esta versión reinstaurou Hidden Palace. Entón,
na fase Mystic Cave Zone, máis coñecida como Mystic Cave Zone, a cachola xigante mística. Nesa fase, auchi, hai un buraco no que caes, no xogo original é morte segura, porque é un buraco que ten debaixo uns espiños e do que non podes sair de ninguna das maneiras. Ai, que parvos son. Primeira morte. Iso, que tes un sitio onde hai os espiños abaixo e mesmo que sexa Supersonic non tes maneira de sair. Entón, se é Supersonic, que é invencible, o único que podes facer é esperar que se che acabe a invisibilidade para poder perder os anéis todos e perder unha vida e reiniciar a fase. Non hai outra. Teis, que andas, ó? Odio estas cousas. Estes trangallos que se chamaban no Sonic Origins Gangorras chamase. No Sonic Origins aparece o nome porque hai unhas misións que tens que facer. Menos mal que non estou facendo un speedrun, porque agora mesmo estou xogando bastante mal. Ai, teño que ter dormido. Ui, xa está xa saquei o pé. Ai, teño que ter dormido. Pois iso. Odio as gangorras con toda a miña alma. Ainda que son peores no Sonic 1. En Starlight. Starlight que probablemente a fase que ten, a zona, neste caso, que ten a miña música favorita do Sonic. Está aí coa música do final deste xogo, que se todo vai ben, escutaremos o final do xogo. Non estamos aquí para falar de Starlight. Estamos aquí para derrotar o Dr. Robotnik. Perder os anéis non importa. Os anéis son o seguro de vida. O importante é derrotar rápido a Robotnik. Mystic Cave Zone, Mystic Cave Zone. Esta é a fase en que meteron o Hidden Palace. Non sei se sería Hidden Palace, porque non tiña nada planeado. Estou fluindo. Como a camiseta aquela de quero fluir, mas dime a que hora vou fluir para que me organice. Pois, máis ou menos así. 1, 2, 3. Entón, realmente non estou indo por unha rota concreta nesta fase. Non estou intentando ir pola parte máis alta ou máis baixa, ou simplemente estou indo por onde vai callando. Entón, se por casualidade caio na trampa mortal e acabo en Hidden Palace, benvido sexa. E se non acontece nada.
en honra a Baunilla, que se morro esmagado aí, en honra a Baunilla, non? Que estamos xogando a versión máis vanilla do xogo, non debería ir a Girenpalas. Mas realmente, como dixen, pouco importa. Por aquí estamos para pasalo ben. Hoxe que estou aquí xogando, non vos dixen, hoxe é 24 de decembro. É a noite de Consoada, que chaman en Portugal. A véspera do día de Natal. E por que vos digo que día é? Porque mañán, hoxe estamos no ano 2024, mañán sai ou estrease aquí na Galiza o filme do Sonic 3, o terceiro filme de Sonic. Auchi. E teño moita gana de ir ver. Ainda que creo que xa papía algún spoiler, porque a xente non é capaz de estar quieta. Porque o xogo sai, o filme saiu antes noutros países. Entón, polo YouTube xa hai reviews do xogo e así. O sea, do xogo. Ai, mi madriña querida, que mal estou. Hai reviews do filme. E a xente do YouTube, as youtubeires, como queren o clickbait, non son capaces de parar en quietes e andan a molar cos miniaturas. Entón, nunha miniatura, ben, non vai haber Girenpalas, e nunha miniatura vi unha silueta de algo que me pareceu recoñecible, e despois aínda vin esa animación de como levanta e baixa as furadeiras en Robotnik. Pareceramos unha parvada, mas esa fluidez non existía na versión original de Mega Drive. Está moi ben feito. Iso que as persoas que fan conteúdo no YouTube, que fan vídeos, non poden estar quietas. E entón vin unha silueta de algo e despois vin unha imaxe de algo. Que esperemos que non sexa ese o spoiler, porque senón xa o papei. Ben, estamos agora en Oil Ocean, o océano de óleo, petróleo, non sei. Supoño que se refire ao petróleo. Que ten así como reminiscencias árabes. E é dicir que a miña fase menos preferida deste xogo, como diría unha amiga miña, non me encanta. Teño unha amiga que non, que é como moi é fantástica, é un amor de muller. Entón nunca quere dicir que algo non lle gusta, entón o que di que non lle encanta, para non ferir a sensibilidade da xente que realmente gosta diso. Entón esta fase, digamos que non me encanta. Sí que é certo que no Sonic Mania fan... o time. No Sonic Mania revisitan fases de xogos vellos de Sonic. A versión de Oil Ocean no Sonic Mania é bastante mellor. Hei de dicir. Mas a do Sonic 2, persoalmente, pois non é my cup of tea, que dirían os ingleses. A miña caneta de chá.
Mas penso que a miña fase... Ai, non collín a vida. A miña fase menos favorita, sen dúbida, deste xogo é Metrópolis. Como de todo o mundo. Todo o mundo con criterio. Ai, non quería entrar na fase bonus. En fin. Vou ver se consigo as medallas. Mas xa dixen que non é o obxectivo deste gameplay conseguir as 7 medallas. O obxectivo é simplemente pasar o xogo. Este xogo é para mí moi importante porque eu de pequeno a miña primeira consola foi a Sega Mega Drive. Antes disso xogar outros xogos, esa primeira consola que tive en miña na casa foi a Mega Drive, que me viña co mítico cartucho con 6 xogos, non? O Mega Six Pack, que tiña o Sonic 1, o Street of Rage, o Columns, o Mónaco GP, un de fútbol, que non me lembro como se chamaba, está me faltando... e o Revenge of Shinobi. Mas o meu favorito era o Sonic 1, sen dúvida. E entón o primeiro xogo que tiven, para alén dese que viña con consola, o primeiro xogo que me deron, que de feito foi un presente de Natal, foi o Sonic 2. Entón para min significa moito este xogo, foi o primeiro xogo independente que me deron como tal. E era pois unha novidade porque despois de ter viciadísimo Sonic 1, de repente este xogo que mellora en absolutamente todo o Sonic 1, pois foi para mí unha revolución. Ai, pícame un ouvido. Entón, teñolle cariño especial este xogo por aquilo. Aparte, a miña infancia non foi a mellor das infancias, por dicilo así dunha maneira suave, tampouco vou ter que contar aquí a miña vida. Mas para mí os videoxogos eran un refuxio. E Sonic foi un compañeiro durante aqueles tempos. Unha maneira de evadirme da realidade de merda que vivía. E alguén que me acompaña desde entón. Custoume esta fase, Entón, para min, o Sonic 2 é un refuxo. É o meu xogo de conforto. Un deles, vaya. Teño máis. Mas este é especial porque foi o primeiro. E entón este é o meu xogo. Pode non ser o mellor xogo, aínda que nunca admitirei iso en público. Pode non ser o que está mellor feito, pode non ser o máis divertido, pode non ser ni sequera realmente o meu favorito, ou o que máis desfrutei, mas é o meu xogo. E iso é algo que levo moi dentro. Moi dentro e moi fora, porque teño... Non sei se dá para ver, teño unha tatuaxe de Sonic no brazo. Boa, que a tatuaxe non foi dun día para outro, Estiven moitísimos anos pensando en facer a tatuaxe. Deulle tempo a miña irmá a facer... non sei cantas fixo. 6 ou 7. Ten moitas tatuaxes miña irmá. Tampouco tantas. Mas, ten bastante máis que iso teño. E tardei moitísimo en facer a tatuaxe. Tive que pasar unha crise vital e de todo antes de facela. Ao final fixen unha ilustración de Tyson Hiss, de Sonic, do Sonic clásico. A miña idea original era facer un Sonic pixelado. Era facer o sprite do Sonic 2, de Sonic así, tal como está agora. Non sei se dá para ver. Facer iso pixelado, mas estive-me informando e as tatuaxes pixeladas non envellecen ben. Porque... Ai, a cuna. Foi para baixo. Porque
a tinta disípase co tempo e o píxel quere cadradiños ben feitos. Entón, 1, 2, 3, 4... Auchi! Entón, descartei esa idea. A seguinte idea era facer o logo do Sonic Team. Mais estiven vendo algunhas tatuaxes do logo do Sonic Team pola internet e non ficaban ben. Non sei se sabes como é o logo do Sonic Team, se non sabes como é, buscadelo en Google. En a pel, o logo ser é azul. En azul non destaca ben na miña pel morena. E aparte, claro, ten uns ollos que son transparentes, non brancos. Entón, non quedaba ben. E facelo en vermello, facelo en negro, non... tampouco ficaba ben. Entón, a pesar de que estive moito tempo con esa idea, finalmente, fixen a ilustración de Tyson Hesse. E fixenas sen debuxo. Ai, como odias estas estrelas, ninja! Fixen só o trazo, non? A silueta. Porque tempo para pintalo por dentro sempre terei. Mas polo momento, canta menos tintaxe, mellor. Son unha persoa insegura, de acordo? Ai, as mantis. Ai... Ai... Ai, odio con toda a miña alma este inimigo. Oh, Britails. Non esperaba que te fixese iso. Entón iso, fixen a ilustración de Tyson Hesse. E tamén estiven un pouco... Ai... Non vedes por que non gosto nada desta fase? Entre os parafusos, as estreliñas e as merdas... Ben, que agora non teño anéis. Entón, coa seguinte estrela, podo morrer. Ah. Ben. Outra cousa que estiven... Veña agora. Dalle. E agora non me dan. Moi ben, agora estou quitando todas. Outra cousa que estiven pensando é o sentido. O sentido da tatuaxe refírome á dirección. Para que lado mira, non? Porque o lóxico é que estea cos pés para baixo. Entendendo abaixo como o antebrazo. Ou seja, que a tatuaxe está no antebrazo, iso teño claro, que os pés estean indo para a man e a cabeza estea... Ai, non! E a cabeza estea indo pro ombro. Iso sería o esperado. Mas claro, dese xeito está feito para que o miren os demais, non para miralo eu. Entón, o mirar a tatuaxe, eu vexo de cabeza para baixo, de pés para cima. Entón estive dubidando se facela do revés. Nese caso, eu vería a Sonic, mas o resto da xente vería o do revés. Ou se facelo lateral. Mas ao final deciden que para min Sonic é unha maneira de me mostrar o mundo
Entón, facía sentido que estivese da maneira en que o mundo poda ver. Porque se trata de mostrarlle a xente como son, quen son realmente. Porque ao final o Sonic é parte de quen son, forma parte da miña identidade. Sei que é unha cousa fodida do capitalismo, que me sinto identificado cunha mascota dun videoxogo nunha compañía multinacional que factura moito diñeiro, non tanto como antes. Mas que ao final simplemente é unha multinacional que é o que quere mo diñeiro. O que quere que eu teña unha conexión emocional coa súa marca, neste caso Sonic, para que lles dé mo diñeiro. Cousa que teño feito en repetidas ocasións. Comprei moitas veces este xogo en moitas plataformas diferentes. Mas ao final este xogo sí que define moito a miña personalidade, porque foi unha parte moi importante da miña vida. Hai xente que a súa personalidade é definida por un deporte, por non sei, por algún tipo de hobby. Creo que estou indo para atrás. Odio esta fase. Ben, por aquí non é. Xa non me lembro dos camiños. Xa digo, odio esta fase con todas as miñas forzas. Non! Aparte esta fase é a única, esta zona é a única que ten tres actos. Unha cosa que fixo este xogo foi reducir os actos de cada zona. No Sonic 1, cada zona, que sería pues, cada fase diferente, con diferente ambientación, ten tres. Cada zona ten tres actos. No Sonic 2 reducirono a 2 actos, cousa que me parece moi boa idea porque fai o xogo máis dinámico. Que acontece? Que esta en particular, sendo pois insufrível, decidiron facela de 3 actos. Entón non chega con que sexa a máis tediosa, a máis longa, e que ten todo mal esta fase, esta zona. Chamolle fase, pero por culpa do Mario, que chama fases estas cousas. Sonic non ten fases, ten zonas e actos. A música é boa, polo menos. Ainda que se vai un pouco repetitiva contra o final. Ai... 4 minutazos. Xa teño xa frísimo. Pois iso, que este xogo é casa. Sempre presta a voltar a él, non? E poder valir a la cabeza. Ai! Hai que ir por riba, sempre por riba. Vou por baixo. Poder vaciar un pouco a cabeza e non pensar. Porque pensar está ben, mas tampouco cousa para facer todos os días. Pensar está sobrevalorizado. Xente que non pensa máis feliz. Penso eu. Entendeste esa ironía? Penso que a xente que non pensa é máis feliz. Isto abriuse antes, non? Non!
Perdín o fío do que vos estaba a contar. Pois iso, poder desconectar o cerebro un pouco e xogar. Sen máis, é unha cousa importante a facer. Ao final, non deixa de ser un tipo de meditación, de mindfulness. Porque eu cando xogo este xogo ou a outros, o Tetris, pasaba moito co Tetris tamén, entro no que os atletas americanos chaman the zone, entrar na zona, que é como que estás focado no presente, no que estás a facer. E iso é a base do mindfulness, de perder a consciencia do propio eu, a Deus teis, e ser consciente só do momento, do que... Auchi! Do que está a acontecer. Vivir o presente. Non quería que acontecese isto. E vivir o presente. Iso é meditación, ao final. Entón, estes xogos pois fan que desencadean en min un estado semellante a un estado de meditación, con todas as diferenzas que pode haber, porque eu de meditación non entendo. Mas sí que ten ese efecto. Iso entón serve para validar a mente, non? Para vaciala, para quitarlle todo o que rebole aí, non? Que non é pouco. Non teño anéis. Iso foi complicado isto. Ben, xa teño anéis. Pensei que morrí aí. Xa estamos chegando ao final. Ben, este boss non sei como derrotalo sen perder anéis. Supostamente, pois, hai que saber cando darlle. Xusto no momento en que non haxe ninguna das bolas no camiño. É unha cousa que eu non sei facer. Entón, do que se trata é de ter un anel, e mentre tes un anel, estás a salvo. Moi ben, teis? E agora vai baixar para facer un ataque que nunca mo fai. Penso que tira un láser ou algo así. Eu non lle do tempo que faga. E salvamos os animais. E acabei o chá. Chao, acabei. Non sei se vos decatastes de que o xogo se basea niso, en liberar os animais que están encerrados dentro dos robos. E como en Matrix, que os seres humanos son baterías para alimentar as máquinas, pois aquí son os animais. Esta fase ten moi mala fama porque din que rompe o flow, non? O fluir do xogo. Porque de repente é unha fase lenta, que dura sempre o mesmo, que vas nun avión, tamén diferente o resto. Mas a mí pareceme que romper o ritmo está ben. É unha fase relaxante,
tranquila, que é o que estamos buscando hoxe con este gameplay. E eu lembro que para mí a primeira vez que a vin, porque eu de pequeno non daba chegado aquí, morría bastante antes. A primeira vez que vin esta fase foi usando o mítico truco de escoller fase. Vistes a tartaruga co paraquedas? E isto é un spoiler da seguinte zona que vamos ver. Pois eu a primeira vez que vin esta fase flipei, porque é algo completamente diferente ao resto do xogo. Entón era como un segredo, unha cousa así. Contan as lendas que existe unha fase en que vas voando no avión con Tails. Que non o avión de Tails, porque o avión non é de Tails, é de Sonic. Porque, como vedes, pon Sonic no avión, non pon Tails. Ai, a tartaruguinha. E chamase Tornado. Que ese é un dato que vos dou así de gratis. Sobre o lore do Sonic. E agora estamos no Wing Fortress, que é a base que vimos na fase anterior. E aquí hai que saltar. Que eu de pequeno non saltaba. E se non saltas, caes co avión para baixo. E morres. E se morres moitas veces, tens que comezar o xogo de novo. Game over. Ben. Aquí vou tomar o atallo. Por que? Porque coñezo o atallo. É porque senón a fase é moi longa. Entón, usando o atallo, atallamos. Non sei se é o atallo completo ou só parte do atallo. O atallo completo basease en atravesar esta parte de aquí. Veña, vamos a arriscar. Esta é unha das partes máis difíciles de todo o xogo. E pasei na primeira. Non sabedes o complicado que é o que acabo de facer. Non sodes conscientes do complicado que é. Ai. Que así xogado parece fácil, mas... Todo isto son, é dicir, anos, décadas de práctica, de memoria muscular. Nada do que fago é fácil. E aforrei media fase. Máis de media fase. Este boss odiaba cando era pequeno. Tardei moitísimo tempo en vencelo por primeira vez. Veña, mostra cara. 2, 3, 4. Ei, non quedes en anéis. Hai que ter sempre un anel. 5, 6, 7, 8. Sen anéis. Que perigo. E agora aquí hai un segredo que é que na parte de diante hai unha vidiña. E baixamos. Isto é unha cutscene, unha escena automática do xogo. Estou xogando, a propósito que non vos dixen, con este mandiño de aquí. É o M30 de 8-bit Dog, que é unha réplica dos mandos da Mega Drive. Non unha réplica exacta, senón... Pois... usando o deseño base dos mandos da Mega Drive, dos comandos da Mega Drive, unha actualización. Ten 6 botóns, ten o D-pad, a cruceta que chamábamos da Mega Drive, e séntese como xogar cun mando de Mega Drive. E estamos na zona final do xogo xa. Esta zona ten a dificultade de que non hai anéis. Entón é bastante complicada.
porque un toque morro. Vedes? Como curiosidade, vedes que hai un Robotnik aí detrás, non? Pois, no xogo original, e tamén neste, está programada unha animación para cando levas un golpe e non morres e perdes anéis. Miña, pasa por riba. Só que esa animación nunca se ve. Que vas facer agora? Só que esa animación nunca se ve porque nesta fase nunca te sanéis. Entón, só se ve se usas cheats, se usas truquiños. Ben, aquí vou tomar con calma este inimigo. Existe unha maneira rápida de derrotalo que é meténdose na parte de atrás, onde está o seu cu. Só que non o vou facer. Vou facelo de maneira lenta. Porque prefiro ir lento e seguro que ir rápido e ter que repetir todo. Unha manciña, outra. Ben. E agora desta vez non teño que ir tan lonxe, porque desta vez só se agacha. Levo 2. Son 16, poden ser? Son máis do normal. Normalmente Eggman... Robotnik. Dixen a palabra prohibida. Hai que lle dar 8 toques. É como o estándar. Neste caso, neste boss final, ten máis. E non me lembro agora se eran 12 ou eran 16. Porque este boss foi reutilizado despois noutros xogos, máis adiante. No Sonic 4, por exemplo, ou así. E o número de golpes que lle dar varía. Entón non lembro exactamente agora cantos son aquí. Sei que son máis de 8. Se os está descontando, pois poderedes sabelo. Se non, pois buscades na internet, que peso está. Así vamos tranquiliños. Agora vai para atrás. E cando vai para atrás, esconde a pauta e doulle. A pauta, a gadoupa. Tardei moitísimos anos en derrotar este boss. Comparado co do Sonic 1, que é facilísimo de matar. Matar non, derrotar. Que lle digo sempre ao meu sobrinho. Non se di matar, dise derrotar. Porque Robotnik non morre neste xogo. E Sonic tampouco. Ninguén morre neste xogo. Pois tardei moitísimo tempo en derrotalo, porque é moi complicado. E claro, hoxe en día pode repetir os bosses nos xogos moitas veces, mas daquela había que pasar o xogo inteiro para poder chegar aquí. Normalmente chegaba aquí e tiña, pois, que tiña unha vida, como moito. E das veces que chegaba aquí, cantas veces conseguía derrotar o Sonic de metal de antes. Entón tiña que derrotar o Sonic de metal de antes, porque agora se morro, teño que recomezar esta zona, e iso implica derrotar primeiro o Sonic de metal. E xogo pasado. Entón, aprender os padróns que ten, non? Ou cando tes que darlle e tal, non é fácil. E escoitamos a que probablemente é a miña canción favorita deste xogo. Esta canción ten unha versión con letra en xaponés da banda Dreams Come True, que se queredes ver polo YouTube, está bonita. E este é o final mau, que é o final bo, realmente, o final que fai máis sentido, en que Tails vai resgatar a Sonic no final do xogo.
E a min de pequeno facíame pensar moito esta escena que estamos vendo agora mesmo. Porque Sonic, cando derrota a Eggman, lánzase ao vacío. Non sabe se vai sobrevivir ou non. É máis, pensa que non vai sobrevivir. Se cada estou pensando demasiado nisto. Mas Sonic pensa que xa está, derrotou o inimigo final, e lánzase ao vacío a unha morte segura, coa confianza de que fixo o que tiña que facer. E só no último momento é que aparece Tails e lle salva a vida. O final bo do xogo que o que coas 7 esmeraldas do caos con Super Sonic, pois o final do xogo, como é Super Sonic, podes voar, entón non fai sentido que apareza Tails co avión para te salvar, e simplemente pois apareces no final do xogo voando con Tails. Non aparece Tails co avión e tú como Super Sonic ao lado voando. E ese, un saúdo para Yuji Naka, que me estará vendo desde o cárcere por evasión fiscal. Entón, o final bon do xogo realmente é o que menos sentido fai. Eu gosto moito máis deste final. Por iso, polo que dicía, non? Polo de... Eu de pequeno era moi de filosofar. De que ao final o verdadeiro heroísmo de Sonic era facer o que tiña que facer porque tiña que facelo, porque era o correcto facer, porque era o xusto, porque era o bondadoso. E unha vez feito iso, xa estaba. Game over. Acabar o xogo. E ese lanzarse ao vacío coa satisfacción de ter feito o que tiñas que facer sen importarche o que fose a acontecer é unha cousa que resoou moito a min de pequeno. Ecoou moito comigo, vaya, que me resoou dentro. Pois está pasado o xogo, non sei canto tardaría. Que hora temos? Teño un smartwatch que non ten batería. Entón sí que vai. Podo mirar no móvil. Vivimos no século XXI. Son as 11:08. Pois menos dunha hora tardaría. Comecei ás 10 e algo. Entón, menos dunha horiña. Bastante rápido. Mas, como dixen, hoxe non se trataba de facelo rápido, senón de desfrutar. Estas son as esmeraldas que me faltaron por conseguir. E fin do xogo. Eu desfrutei. Cumprín a miña tradición anual de xogar o Sonic 2. Non sei se alguén estará vendo este vídeo. Sega. Ai, ensinei a miña prima pequeniña a gritar Sega cando vía logo. Non sei se alguén estará vendo este vídeo. Se é así, se alguén viu este vídeo, espero que desfrutase. Vémonos noutra. Vou dar a éxito, porque o que tive neste xogo, moito éxito. E despídome dos. Saudiña.